primeiro lugar, agradecer á parroquia a invitación e, sobre todo, xa anterior, que era na Capela da Milagrosa. E, bueno, sinto un pouco pequeno ao lado dos meus compañeros de pregón, evidentemente, porque para mí son unhas persoas de referencia e moi especiais. Espero non emocionarme e que me disculpen porque cada vez que me subo a un sitio destes, a verdade costa. Teño superado, pero a emoción embarga ainda aún. Seguro que meus compañeros o entenderán. Eu vou cambiar o discurso e o testemunho que tiña pensado na Milagrosa porque quero darlle outro xeito. Pasaron moitos días e penso que a vida hai que irse adaptando e, sobre todo, sobrepoñendo o problema que pasamos, non? Eu quería facer unha similitude, xa que estamos no Nadal, un libro que me encanta, que é o de Dickens, non? Conto de Nadal. E, para ser breve, vou lerlo porque senón eu teño a forma de intentar ganar a don José dos pregóns e ser moi longo nas exposicións. É imposible nun curto tempo relatar o meu testemunho e vivencia como afectado do COVID. Como se sentase resumir ao mesmo tempo a obra de Charles Dickens, Canción de Nadal, ou Conto de Nadal. Por iso, só tentarei dar unhas pinceladas noveladas e a complicidade de Noel Feliciano e parafraseando a Dickens. Pero xa a obra de Dickens transcurría nun xélido ano de 1843, nun 19 de decembro, e o conto desenvolvíase nun mundo xa non existente. A miña máis humilde, evidentemente, comenzou un 12 de marzo de 2020 e está máis presente e real que nunca. Aínda que despois de 85 días tivese alta oficial, a febre, a dor, o COVID, a neumonía bilateral, a perda auditiva, falta de sabor e cheiro, os problemas musculares, a ansiedade e outras patoloxías máis, non se esquece e pervive. O conto plastifica 5 escenarios e en cada un hai unha visita fantasmal, como a do COVID. A primeira é a visita da ultratumba en Noiteboa, cas 3 fantasmas do Nadal, a do pasado, cos seus recordos, a do presente, coa axuda, coa empatía, e a do futuro, que representa o medo e a morte. Estes 3 sentimentos son os que me pasaron a mí. Pásanme e seguirei con algún deles na miña vivencia co COVID, tanto física como mentalmente no tempo. A nosa familia pasounos con 3 positivos confirmados e coa benxamina da casa que a día de hoxe non sabemos se o pasou. O protagonista deste conto é unha persoa que representa a avaricia, a indiferencia, a vaidade, a intolerancia, a falta de consideración co próximo. Igual que na miña historia atopei en diferentes momentos con personaxes como este. A dos responsables políticos sanitarios ou non estar á altura das circunstancias. O sistema sanitario en precario. A incomprensión de cidadáns cos enfermos e os que non respetan as normas. E deixémolo aí para ter esperanza no ser humano. O conto é unha alegoría cristiana que fai unha conversión forzosa do seu protagonista, revisando a súa vida no pasado, no presente e no futuro. O que deberíamos facer todos nós, tamén para mellorar despois de ver e sufrir esta pandemia. Pero, queridos amigos e amigas, aínda que estamos en tempo de ilusións, seguimos sin entender que temos que cambiar para que o noso mundo respire e permita respirar as xeracións vindeiras. Oxalá, como no conto, no que o seu protagonista fai unha metamorfose esencial e cambia. Nós tamén cambiemos para ben de todos e de todas. O noso protagonista viviu unha viaxe máis profundo que poden descubrir no libro aqueles que non o coñezan ou en películas da súa adaptación. No que descubriu o seu cambio. Outros vivimos unha viaxe dura, pasando por unha realidade non adaptada a esta pandemia,
con decisións desafortunadas da administración que nos tiña que protexer, suplidas con profesionalidade, abnegación e sacrificio por todos, e cando digo todos, son todos, os profesionais que contribuíron á mellora desta pandemia, en especial os que traballan na sanidade. E quero deixarlo claro hoxe con Alfonso e con Juan. Como decía, en especial os que traballan na sanidade, pero desde as limpiadoras os médicos, eses heróis que brilaron e brilan profundamente, como esa estrela que está aí colocada que me recorda a mí tempos pasados en esta parroquia. Eu vivindo na miña fase de doente, en atención primaria, e despois de hospitalización, posteriormente na miña fase de recuperación domiciliaria, e na actualidade na fase de recuperación psicolóxica e física. Non é unha proba de fe. Vin os anxos, me dirán moitos, que di este. Sí, vinnos. Vin os anxos custodios da sanidade. Como no conto, o persoaxe malvado era o señor Stroll, que se liberou ao final dos seus pesadelos, na vida real e o virus do COVID. E tamén coa nosa responsabilidade, cuidados médicos, avances científicos e vacinas, podamos tamén liberarnos deste pesadelo. Moitas foron as bágoas que me invadiron neste tránsito. Moitos foron as experiencias vitais que pasamos na miña familia e que algún membro da unidade familiar sigue pasando. Permítanme un momento egoísta e pensar no propio. Quero facer un recoñecemento público a unha persoa que, como no conto, arrastrou unha gran cadena, pero neste caso de sufrimentos físicos e psicolóxicos, que como os heróis da sanidade cuidounos a min e a miñas fillas, a pesar de estar ela afectada. Non é outra persona especial para ustedes, pero sí para mí, que é a miña muller, que me demostrou unha vez máis aquel compromiso realizado en este mesmo altar e coa bendición do amigo don Xosé, un 31 de maio de 1997, con aquelas palabras por lembrar este tempo de enfermidade teñen un significado especial. Entrecortando o texto por non alargarnos, estas foron parte das súas verbas. E prometo serche sempre fiel, tanto na alegría como na adversidade, tanto na saúde como na enfermidade, pois que saibas, Amparo, que o compiches con sobresaínte, novamente nesta ocasión, e hoxe, aínda que pagas as súas consecuencias, que a túa sorte. Máis de 48.926 mortos, según un ministerio confirmaba este venres, dos cales 1.314 son galegos e galegas. Estas cifras, que siguen subindo, non se poden quedar en simples números, porque detrás de cada un hai unha historia, e sabemos moitos de nós. Sei que a vida ten que continuar, e que nos temos que sobrepoñer. Sei da capacidade da mente para minimizar o tempo os casos traumáticos. Desto podo nos ilustrar o noso querido doutor Juan Carlos. Pero eu negume a esquencelos e a esquencelas. Non vou a estenderme máis por cuestións de tempo e así mo pedido. Non é a miña intención alarmar, senón concienciar de que temos que ser todos responsables e contribuir na nosa medida a axudar a minimizar os efectos negativos da pandemia. Hai uns días subía ás miñas redes sociais unha foto na que se ollaba nunha UCI coa seguinte lenda, atendendo en esa foto víase a profesionais atendendo a un enfermo de COVID. E a lenda que levaba a foto decía: é mellor perder un Nadal na túa vida
que a túa vida nun Nadal. Finalizaba o conto de Dickens cando o seu protagonista desperta e dáse conta que xa de día. Era o 25 de decembro e estaba vivo, despois de pasar por todos aqueles pesadelos. Foran só un soño ou non o fora. Para min e para moitos non o foron. Pois estando presentes Loli e Juan, vemos recordo un tema de Socaloma. Foi un soño, do cal sempre me encanta escutar. Oxalá que esta pandemia acabe pronto e pensemos que o foi. Finalizo unha petición, a mellor algo atrevida. Se unha persoa tiña pensado aplaudir este humilde intervención, rógollo que non o fara. E que como acto simbólico e abusando da organización e de todos os presentes, nos poñamos en pé e guardemos tan só medio minuto de silencio e pidamos por todos os que non tiveron a miña sorte e non o superaron. E sobre todo lembremos os que o están pasando e os que están deixando nestes mesmos momentos que eu estou a falar a súa vida por esta pandemia de Covid. Prégolles poñerse de pé. Boas festas, sentidiño e saúde. E gracias a todos e a todas. De seguido,